Os obxectivos da Milenio son a demostración de que o conxunto dos seres humanos podemos poñernos de acordo para fixar as metas que precisan inmediatas solucións. Que son os obxectivos do Milenio? Os obxectivos do Milenio son unha declaración efectuada por 189 países no ano 2000 ao abeiro das Nacións Unidas, polas que se comprometen a incrementar o esforzo mundial para reducir a pobreza, as súas causas e manifestacións. A Declaración do Milenio aborda os principais problemas e retos que ten a humanidade a comezo do novo século. Obxectivo 1. Erradicar a fame e a pobreza. Obxectivo 2. Acabar a educación primaria universal. Obxectivo 3. Corregir as desigualdades de xénero. Obxectivo 4. Reducir a mortalidade infantil. Obxectivo 5. Mellorar a saúde materna. Obxectivo 6. Combater o SIDA, a malaria e outras enfermidades. Obxectivo 7. Garantir a sustentabilidade do medio ambiente. Obxectivo 8. Fomentar unha asociación mundial para o desenvolvemento aumentando a cooperación internacional. As metas que se fixaron os gobernos foron reducir á metade os principais problemas da humanidade. Estes obxectivos comprometen tanto aos países ricos como aos países en desenvolvemento. Os países con máis recursos comprometense a aumentar os esforzos a través da axuda oficial ao desenvolvemento, con donacións de débeda, medidas de comercio internacional e acceso a medicamentos esenciais e tecnoloxía. Os países en desenvolvemento comprometense a desenvolver políticas que axuden a abordar as limitacións estruturais dos seus países, axuda aos pequenos agricultores e agricultoras, inversión en infraestructuras, fomento dos dereitos humanos e da sostenibilidade ambiental. Pero estás a facer? Están facendo os gobernos o posible por cumprir os obxectivos do Milenio? É necesario un esforzo maior. A realidade é: os poderes económicos seguen priorizando o crecemento económico e os beneficios, e os gobernos, ás veces, deixanse arrastrar por esta lógica un tanto ilóxica. Aínda que moitos gobernos asinaran o compromiso dos obxectivos do Milenio, realmente sigue prevalecendo a crenza de que o crecemento económico é ilimitado. Desde hai décadas, sábese que os recursos da Terra son finitos. As actuais xeracións temos unha grande responsabilidade en cuidar o noso planeta e o seu precario equilibrio ambiental. Non podemos esquecer as xeracións que nos van suceder, deixándolles un legado de destrución. En canto á fame e ás epidemias, dispónse de toda a información e dos recursos para combatelas, pero os intereses económicos da gran industria farmacéutica mundial séguense antepoñendo aos obxectivos da saúde pública. Entón, para que sirven os obxectivos do Milenio? Iso, para que serven? En primeiro lugar, son un compromiso mundial de loita contra a fame, a pobreza extrema e outras lacras que afectan a humanidade e que os gobernos obrigaronse a cumprir para 2015. Como cidadáns e cidadás, como persoas que somos suxeitas de dereitos, non nos los dan, sino que nacemos con eles, temos a posibilidade de presionar as administracións públicas, concellos, comunidades autónomas, organismos estatais e europeos, para que cumplan o que prometeron e expliquen que están facendo ao respecto. Como dicimos, son uns obxectivos acadables cos medios e recursos disponibles. En segundo lugar, os obxectivos do Milenio son unha forma de organizar e aglutinar os esforzos de moita xente comprometida no mundo. En todos os países hai persoas e organizacións promovendo iniciativas que pretenden o logro dos obxectivos do Milenio, comunicando e aportando ideas, dando exemplos de como actuar. E, como sabemos, a envergadura dos problemas exixe moita colaboración entre o maior número de persoas posible. Preguntaredes vos se isto dos obxectivos é só cousa dos gobernos. Pois non, é cousa de todos e de todas. Que teñen que ver os obxectivos do Milenio comigo? Se cadra, penses que isto dos obxectivos do Milenio non te afecta moito persoalmente, que máis ou menos as cousas van seguir igual, e que todo isto son lerias. Sin embargo, moitas cousas si teñen que ver con nós. E se non é contigo mesmo, será con compañeros e compañeras túas, con xente que vive no teu barrio, con persoas que teñen moito menos que a ti, que acaban de chegar a España desde un país moito máis pobre e teñen o mínimo. Verás que problemas como o SIDA, a fame, as desigualdades que afectan á muller,
o deterioro do medio ambiente e outras cuestións graves tocante directamente. E senón a ti, a persoas que tes moi perto. Ti tamén podes axudar a cambiar o mundo empezando polo máis preto de ti. Podes facer algo desde o meu pequeno contorno? Creemos que sí. Un proverbio chino di: antes de iniciar a labor de cambiar o mundo, dá tres voltas pola propia casa. Temos espazos e marxes para traballar en defensa do medio ambiente, a favor dos dereitos das mulleres, da loita contra a fame e contra o sida. Quédanos a opción do compromiso, cada un coas nosas posibilidades. Ante as malas noticias, podemos facer como tantos gobernos e tanta xente poderosa, mirar para outro lado. Pero tamén podemos actuar desde o noso ámbito máis cercano, individualmente ou asociándonos con outras persoas, contribuindo con noso gran tarea a que cambien as cousas. Os 8 objetivos do milenio non se acadarán nas Nacións Unidas. Deben acadarse en cada un dos países grazas ao esforzo conxunto dos gobernos e dos cidadáns. Todos somos responsables. A pobreza e as desigualdades no mundo non son un fenómeno natural. Son o resultado da acción humana e poden ser superadas e erradicadas coas accións de todos os seres humanos. Somos a primeira xeración capaz de acabar coa injusticia no mundo e non necesitamos milanos para empezar a facelo.